Acuden cada mañana a la biblioteca para participar en los talleres que sus monitores les preparan todos los días, una manera de combinar diversión y aprendizaje. Pero hoy les esperaba una sorpresa en la que han participado también mamás y abuelas. Además de libros en la biblioteca de A Carballeira, hoy había desayuno, pero un desayuno saludable en el que no hubo bollería, pero sí fruta y bocadillos. É unha maneira lúdica, pero tamén unha maneira, eu creo que educativa, de clausurar pois unhas actividades que tuveron moitísimo éxito, sobre todo nos máis pequenos. Así se despedían de las actividades de verano que el Concello programó pensando especialmente en lo complicado que para muchos padres resulta conciliar sus trabajos con las vacaciones de los niños. As familias veñen a deixar os nenos para mañá, para compaxinar un pouco o que é a vida do traballo ca vida escolar. Entonces nos pensamos que son uns centros de referencia e tamén magníficos centros para poder educar e para poder transmitir elementos como a alimentación, como a saúde, en colaboración, evidentemente, sempre cas familias.